Saludos e benvidos a Minuto 91. Sábado 5 de outubro. A continuación quedan cun resume do encontro disputado nas baloutas infantiles Unión Deportiva Mos Mondariz. Os momentos do partido de fútbol captado polas cámaras de Minuto 91. E dentro dunhas horas ás 6 estarán no pabillón do Porriño para traer as imaxes do balonmán masculino Autonómica co Porriño Poio. Mañá ás 12 estaremos en San Campio, Pontellas B, Tomiño, Segunda Autonómica, Grupo 13. E remataremos las grabacións ás 5 da tarde en Gándara, Caselas, Ribadumia. Saludos de Abel Fernández. De seguido, este partido Mos Mondariz. Os infantiles, os destellos, as xogadas, algún dos goles. Un partido que gravamos tras non poder entrar no Lurombal. Un campo e unhas instalacións maravillosas. O que pasa que algúns parece que chegan ali, deixan o coche en calquer lado. E claro, a nosa unidade móvil agora ten que entrar nos campos de fútbol para preparar toda esta montaxe que agora mesmo van a disfrutar vostedes. Por lo tanto, a ver si para a próxima os conductores, os familiares, aparcan ben onde teñen que aparcar, porque de momento é unidade móvil. Imagínese que ten que entrar a Cruz Vermella, sería un caos. Por lo tanto, aviso a navegadores. Un partido que íbamos a televisar esta mañá para vostedes, ese Porriño Louro, dos máis jóvenes, os benxamíns. Tivemos que desplazarnos ás baloutas Unión Deportiva Mos Mondariz. Aí non tiñamos problemas. Porta aberta, espazo suficiente para poñer a nosa unidade móvil. Agora, traballamos así. O dito, quedan cas mellores imágenes. Mos Mondariz infantiles.
No teu que facer diario, fai un descanso, toma un viño, unhas tapas, en Porriño, na Vega de Montero, onde si no. Cerca de Correos, Rúa Pinar 13, a Vega de Montero, Vinoteca, e que grande.